E o tempo que trae consigo, pois, lóstrego, charabia, choiva e un deses raios, Belén, estamos vendo como impactou directamente contra esa casa, case partindo a metade, non? Pois sí, Rocío, efectivamente, un deses mesmos raios pois desta tormenta que tivemos estes días impactou contra esta casa, entrou pola chimenea, fixo moitos desperfectos en moitas zonas da casa, pero o máis importante, aí o estades vendo, ese cadro de luces que quedou totalmente calcinado. Eu estou aquí con Luís, é o propietario da casa, ele estaba aquí no momento no que aconteceu isto. Luís, bo día, entendo que, moi preocupado, xa che estamos vendo como foron os feitos. Pois nada, eu iba a ir para o súper con miña nai, salía pola porta e sentín un boom, o que me parou de quedar no sitio foi a porta esta, que foi o que me parou para que non quedar queimado aí. Vemos que, claro, entrou pola chimenea, impactou neste cadro, rebentou a caixa e ti ibas salindo por aquí. E saleu o rayo por aí, por ese burato que ves aí. Vemos Saleu aí por diante dos meus pés. na porta ese furado con ese cristal roto, por aí mismo saiu o raio, ti ainda estás tremendo, Luís. Sí, ainda non creo, estou aquí para contalo. Foi un impacto moi duro. E que máis desperfectos hai na casa? Estamos vendo ahora a cociña. As televisións, a miña habitación está furada, entrou por ali o rayo porque é onde está a chimenea, un espello que impactou o rayo tamén, e máis a outra esquina da casa, e máis toda a luz eléctrica, nada, todo eléctrico non sirve nada. E que che pasou na cociña? Pois a cociña íbamos a salir de volta porque pensamos que só fora o cado eléctrico, pero non, a cociña ardeu ao final, tamén ardeu a cociña. E por fora víamos antes esa imaxe do tellado, tamén unha desfeita. Tamén unha desfeita moi grande. A ver agora cando ven o seguro, porque din que van a vir, pero aquí non dá chegado nadie. Estamos impacientes porque isto hai que empezar ya, porque todo foi moi duro, moi duro. Luís, a vos non vos pasou nada, afortunadamente, pero como estades? Porque psicolóxicamente moi duro. Moi nerviosos porque vemos que o seguro que non dá habido, queremos que veña ya para que nos dea, para que veña canto antes. Que veña canto antes, sí. Moi ben, Luís, pois moitísimas gracias e xovedes, compañeiros. Así quedou a casa de Luís por un raio que atravesou completamente. Pois Belén, incrible, sobre todo esa testemunha de Luís, que di que volveu a nacer e sinceramente non me extraña vendo como lle quedou a casa. Temos a comunicación con Carlos Sotero de Meteo Galicia.